Ola, son Edi, o teu adestrador, e isto é Pulso Activo. Hoxe temos unha rutina sinxela e funcional. Só nos fai falta ti, eu, máis o corpo en movimento. Se estás preparado, comezamos. Moi ben, pois xa estamos, imos a comezar. Chicos, como estades? Preparados? Sempre. Vale, hoxe temos preparados unha sesión con bandas elásticas, vale? Pero vamos a empezar primeiro facendo mobilidade articular, como a sempre. Para min o deporte é importantísimo, levo facendo deporte desde pequeno e seguirei hasta que non poda máis. Vamos paso a paso porque eu tampouco estou moi acostumada ás rutinas de exercizo e levamos xa 5 días adestrando seguidos e non me rendín, así que iso é moito para min. Estou encantada da vida. Xa levamos uns cantos días de clase e notase que o corpo anda como máis lixeiro, xa co cancemento e todo eso, empezas a coller así vidilla, estás cos compañeiros, estás co profesor, encantada da vida. Imos de arriba a baixo. Comezamos co pescozo e comezamos dibuixando círculos. Suave, sin forzar, cambiamos o sentido. Non teñen por que ser moi amplios, vale? Como estamos destes días? Ben. Ben, alguén está cargado? Estou, eu estou. Vale, pasamos os sombreiros hacia diante. Onde tes a carga? Onde tes? Aí, nos cuádrices. Bueno, eso é porque estamos traballando, estamos activos, eso é importante, vale? Imos ahora ca cintura, movimento. Eso é, dibuixando círculos, cambiamos o sentido. Moi ben. Aí cada vez máis amplios. E imos a xuntar ahora os xeonllos, as mans encima delas. Xuntamos os pés e seguimos dibuixando círculos nun sentido. Cambiamos. Importante esta mobilidade antes de comezar o quecemento para ampliar o rango de movimento, intentar non mancarnos. Cambiamos ahora pulso nos cellos, hacia fora, xa sabedes como vai isto, te o principio. Cambiamos o sentido. Algún de vos estallan vos os nocellos ou os xeonllos? A mí os Os nocellos. pulso. Pulso me pasa a mí. Cambiamos tamén. Sí, non? Tamén. Así que Non sei na casa imos igual. imos vellos. Ai, crac, crac, crac. Hacia adentro. E moi ben. Perfecto. E agora, para empezar o quecemento, o que imos a facer é vamos a imaginarnos que temos unha comba na man e imos a saltar simplemente saltos, vale? Movendo os brazos, movendo ese, o movimento dos pulsos. Imos aí arriba. Eso é. Moi ben. O que lle gustan os saltos este profe non é normal. Activando ese corpo que va entrando en calor. Pena de comba, eh? Si pena, verdad? Te lembrame cando era nena, aí saltando na corda. Era algo que non se me daba moi ben. Perfecto, moi ben. Pasamos ao seguinte exercicio. Ora, imos a separar un pouquiño os pés e vamos a tocar cas mans no interior dos nocellos e arriba. Vale, levamos o cu hacia atrás, toco e subo. Tocamos, abrimos ben as pernas, separamos. Tocamos e arriba os brazos. Aí, vamos entrando en calor. Ánimo. Eso é como vimos. Ben. Ben. Eso é. Estamos empezando a sesión con moita enerxía. Aquí hai moita enerxía, vexo a xente moi motivada, Últimas. 2 máis. Perfecto. E agora vamos a aproveitar esta posición. Separamos un pouquiño máis os pés, as puntas dos pés hacia fora. E agora intentamos ir cas palmas das mans, ir hacia o chan, flexionando os xeonllos, o cu hacia atrás, e aquí vamos a facer un pouquiño de mobilidade, vale? O que imos a facer é, imos a levantar un brazo, mirando hacia o teito, e acompañamos ca mirada. Imos ir a un lado e a outro, vale? Eso é, a un lado e a outro. Moi ben, ese gañando aí mobilidade na columna. Eso é, vamos entrando en calor. Quédanos 2 a cada lado.
Unha última a cada lado. Perfecto, e última. Moi ben. Subimos despaciño e hasta aquí o quecemento. Bueno, facer exercicio con regularidade ten moitísimos beneficios, tanto para o corpo, para a circulación do sangue, evita arañas, problemas vasculares. Despois, a nivel mental, a min pareceme que, bueno, que é o mellor do mundo, podes sociabilizar se vas a un xinasio ou a bailar porque estás con máis xente, e que eu só lle vexo cosas positivas a facer exercicio. Se estás mal, poste ben, ou polo menos melloras o estado de ánimo, físicamente recuperas mellor, e a min gustame facer un pouco de todos os deportes. E a parte principal imos a traballar, como dixen antes, con bandas elásticas. Imos a traballar sobre todo a zona dos ombreiros, espalda e tamén un pouquiño de tren inferior, glúteos, aductores. Imos a traballar todo, pero sobre todo a parte superior, vale? Preparadevos na casa. Como vedes, temos a nosa banda elástica, tedela todos, verdad? Sí. Perfecto, ben. Estendemos ahora os brazos, a altura dos ombreiros, e o que imos a facer é agarrar a goma e collo aire e abro. Intentando xuntar atrás as escápulas, vale? Conectando as escápulas atrás. Imos a facer 10 veces. Moi importante atrás, que se xunten as escápulas. Os brazos á altura dos ombreiros. 5, moi ben, abrimos aí amplio. 6, non ides notando aí nos ombreiros? Tira. Sí, sí. Como vai tirando? Moi ben, 7, xa vos digo eu que esta clase hoxe vai ser sobre todo de ombreiros e vai nos tirar un pouquiño, pero cada un que faga sempre o que poda, vale? Sin mancarse. Unha última. Perfecto, moi ben. Teño que dicir unha cousa, que non me levo ben cas gomas. Non, tiran moito, sabes? Ahora, o que imos a facer, chicos, é vamos a colocar a banda nos pés, no centro, e vamos a separar os pés a anchura das cadeiras, collemos os extremos da goma, fixadevos sobre todo que quede no centro, vale? Que nos quede os extremos máis ou menos iguales, e agora o que imos a facer é semiflexionamos un pouquiño os xeonllos e os cóbados, vale? E o que vamos a facer é elevación lateral, como se tuviéramos aí un lastre, o que facemos é collo aire e solto. Hasta a altura dos ombreiros, vale? Non máis, collo aire e solto arriba. Non sobrepasamos esa liña. Os cóbados semiflexionados, importante. 4, moi ben, como ides na casa? 5... Estrella, como vas? Tira. Estaba tirando, verdad? Importante, non ter os brazos completamente extendidos, vale? Semiflexionados. 8. Imos notando aí tamén a zona do trapecio, como se vai quentando. E unha última. Moi ben. Imos a relaxar ahora un pouquiño esa zona, vale? Sí, a goma parece que non vai costar moito e tal, pero cando levar xa algunha repetición xa te sobra a goma. Ahora vamos a facer este mismo exercicio, pero ímolo acompañar dun agachamento, vale? Por lo tanto, vai ser un pouquiño máis intenso. Así que o que imos a facer, atentos, é... Ahora, imos a agarrar ben os extremos, incluso imos a dar unha volta, vale? Isto cada un na súa casa, ca tensión que queda, vale? Canto máis tenso, obviamente, pois máis nos vai a tirar. E agora o que imos a facer, vamos colocar de lado, imos a facer un agachamento, baixo, levando o cubo hacia atrás, e agora elevo, e volvo, vale? A posición, collo aire baixar, cubo hacia atrás, e elevo. Eso é, acordádevos, que se vos vexan as puntas dos pés ao baixar, os cóbados semiflexionados, baixamos o cubo hacia atrás nunha cadeira, van 4, sí señor. Noemi vexe unha cara un poquinho de sufrimento. De 0 a 100 en un momento. Baixamos, vamos coa sexta. Ánimo, que estádelo facendo de maravilla, chicos. Seguimos. Aí, o coiño ben hacia atrás, espalda recta. Como vamos, Estrella? Aquela maneira. Ai, moi ben, seguro, home. 2 máis. Baixo. Subimos. E unha última. Imos alá. Perfecto.
relaxamos. Pois que as gomas fíxose un pouco sinxelo, eu metería uns halteres aí de 5 ou 10 quiliños para aumentar un pouco o ritmo e a presión. Que ia meter halteres cas gomas. Bueno, había de ver. Ahora o que imos a facer é, se antes levábamos os brazos hacia un lado, ahora hacia o frente, vale? Entón, collemos aire e solto diante. Non sobrepasamos a liña dos sombreiros, vale? Collo aire e solto. Acordados, cando subimos, ao expulsar o aire forte, levamos o ombligo hacia dentro, aí activamos o core. Activamos a zona abdominal. Van 5. Ai, que caladiños están estes hoxe. Van 6. Estar moi concentrados con isto, Seguro que sí. Van 3 máis, nos quedan 3 máis. 8. Ánimo. 9. E unha última. 10. Vale, chicos. Hoxe fun como todo o mundo, non había banquiño nin había nada. Encantada da vida. Non, hoxe flipei con Estrella, eu de maior quedo ser como a ela. Non tuve así ninguna adaptación que facer, fixena cos máis. Entón, ahora o que imos a facer é como antes, vale? Vamos a combinar o exercicio. Imos a facer un agachamento e imos a elevar os brazos hacia adiante. Entón, colócome nesta posición, pés separados a anchura das cadeiras, e ahora, collo aire ao baixar, estendo hacia adiante. E volvemos, vale? Fixádevos que non sobrepasemos a liña dos ombros. Nesta sí que mantemos os brazos prácticamente completamente extendidos, vale? E os puños miran para baixo, non? Como? Os puños miran para baixo, non cambian. Exacto. Eso é. E non che vou mentir, Edi, prefiro os traballos das pernas que os dos brazos. Teño os E brazos cando hoxe. estemos cas pernas a dicir ao revés. E si cas pernas poño gomas, pero cos brazos Ánimo, sóbranme. veña que xa vamos pola mitad polo menos. Quédanos 3. Fixades ben que ese cu vaya ben hacia atrás. A última. Vale, moi ben, moi bo traballo. Claro, que eu como boa bailarina prefiro tren inferior. Ao final, na danza, os brazos sempre son máis suaves, non? Máis lixeiros. Tes que ter forza para cando te portean, pero ao final, o que eu levo traballando toda a vida é moito máis o tren inferior que o superior. E ao final parece que a goma non fai nada, pero sí que tira e sí que se nota que empezaba aí a picar un pouco o músculo. Moi ben, agora imos a traballar boca arriba, vale? Agora imos a descansar un pouquiño os sombreiros, simplemente vamos a utilizar a forza dos brazos para facer un pouquiño de resistencia e vamos a facer un traballo que xa fixemos noutras clases, que é a elevación de pelvis, e o que imos a facer é colocar a banda, imos a colocar aquí na cintura, os talóns separados a anchura das cadeiras, os talóns cerca dos glúteos, cabeza apoiada, e ora a banda o que vamos a facer é cas mans facemos resistencia, vale? Hacia baixo. Facemos forza hacia baixo. E aquí o que imos a facer é coller aire e soltar ou subir ou elevar a pelvis. Collemos e soltamos arriba. Importante, cando subamos, apreto glúteos, apreto o abdomen hacia dentro, meto o ombligo hacia dentro. Algunha cousa máis? E con eso é suficiente. Poderíamos decir algunha cousinha máis, pero creo que é suficiente, vale? Eso, risa. Eso é. Imos apoiando vértebra a vértebra ao baixar e ao subir. Perfecto. Estamos traballando a zona dos glúteos, a zona lumbar. Dúas máis. E unha última. Perfecto, e agora o que imos a facer, baixamos, recollemos porque nos queda unha serie máis, vale? Edi estaba mandando moitas indicacións no último exercicio de elevación de cadeiras, e claro, mete abdomen, apreta, sube, agarra, non me daba todo. Pero deume. Pensei que non me daba, pero deume. Pois se viñeches con enerxía, Edi. Home, Demasiada. aquí hai que vir con enerxía sempre. Aí, anima, anima. Ai, home, Home, claro. cambiamos o sentido e imos a comezar de novo a facer o mismo exercicio, colocámonos ben.
talóns cerca dos glúteos, empuxamos aí cas mans hacia abaixo, facemos resistencia, collemos aire e arriba soltamos. Collo abaixo, apoiando vértebras. Apreto arriba, eso é, campeón, sí señor. Arriba. 3. Quédanos 7. Ánimo. Veña que seguimos pola mitad. Vamos, vamos. Vamos ca sétima. Octava. Dúas máis, apretando ben os glúteos. E unha última. Moi ben, baixamos. Elevamos os xeonllos hacia o peito e dibuixamos círculos, eso é. Moi ben, e imos seguir co último exercicio, vale? Ahora, ímonos a colocar da seguinte maneira, sentados. Imos a coller o centro da goma, ímola a colocar debaixo da planta dos pés. Fixádevos como teño a espalda colocada, vale? Collo os extremos, vale? E agora o que imos a facer é levar os cóbados hacia atrás flexionados e cerca dos costados. E remamos aquí 10 veces. 1, 2, 3. Estamos traballando aquí a zona dorsal e os tríceps. Eso é, imos todos. Eso é, os cóbados ben cerquiña dos costados, vale? Eso. Seguimos sacando o peito hacia fora. Quédanos 2. E unha última. Moi ben, e agora si deixamos xa as gomas a un lado. E agora o que imos a facer é, imos a xuntar os talóns, imos a levar os brazos hacia atrás e intentamos nos mesmos separar o xeonllo un do outro, intentar acercando hacia o chan, vale? Estiramos aí. Eso é. Estiramos a zona de aductores. Perfecto. Ahora, ímonos a incorporar hacia adelante e tal cual estamos ahora, vamos a estirar unha perna, vale? A planta do pé, que este tocando a zona do aductor, e imos aí donde cheguemos, vale? Sin forzar, importante, non forzamos. Donde cheguemos, aí donde non temos o traballo, quedamos aí. Manteño esa posición. Non vas? Bobo, mira. Non hai que forzar. Sensacións, chicos, que tal? Bueno, Ben, eu isto son non é meu, plastilina pura. Preferedes tren inferior ou superior? Cambiamos. Eu inferior. Inferior. Eu superior. Eu son máis de tren superior, ves? A mí se me gusta máis tren superior. Aguantamos aí uns segundiños. E agora, xa que estamos aquí, o que imos a facer é, xa non fai falta que nos poñamos de pé, imos a levar o brazo hacia nós, empuxamos aí, a traballar, a zona que traballamos moito os ombreiros, deltoides, trapecio, eso é, dorsais, un poquinho de todo, verdad? Estamos dándolle durísimo. Imos a cambiar ahora. E xa se te nota que te gusta o tren superior. Sí. Sí, porque hoxe dixe caña. Hai que darlle un poquinho, hai que darlle. Pero tamén se van notando as clases, porque tamén Verdad. imos aguantando máis. Eu xa vexo un progreso, seguro que na casa están progresando moitísimo con estas clases. Eu vexo un músculos. Moi ben, agora imos a facer a estiramento aí de tríceps, empuxamos hacia baixo, mantemos a espalda erguida, recta, empurramos aí hacia baixo dese cóbado. Cambiamos de brazo, xa para finalizar. Vale, e moi ben, e con isto damos por finalizada a clase, ímonos colocando de pé, pouquinho a pouco. Isto foi todo por hoxe en Pulso Activo. Gracias por acompañarnos. Eu son Edi e recorda, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí, señor. Así me gusta. Eso, moi ben, moi ben.